Ola, chámame Andrés Cabana, son profesor de matemáticas na Isla da Terra de Miño. Podería recomendarvos moitos libros de matemáticas, de divulgación matemática, como El teorema del oro, El hombre que calculaba, Malditas matemáticas, Alicia en el país de los números, ou calquera deles, pero eso realmente gustaríame que o fixera pois calquera alumno do centro que lle gustaran as matemáticas e que lle gustaran ese tipo de libros. Eu personalmente vou recomendar un libro de alguén de aquí da terra, de alguén de cerca, de un paisano da Coruña, de Monte Alto, que se chama Manuel Rivas. O libro chamase Que me queres amor, e inda que é un libro editado en 1995, este libro de aquí, pois é un libro que nunca pasará de moda, pola forma en que está escrito, polas cousas que conta, que son cousas pois moi cercanas a nós, moi cercanas á xente do pobo. Antes de empezar a ler o libro, pois xa tiña idea de que me gustaría, porque xa lera algo de Manuel Rivas, lera Un millón de vacas, que é un libro de contos, igual que este, e tamén escoitaba pois, a Manuel Rivas falar casi todos os días, que colaboraba con Julio Otero en Onda Cero nun programa pola tarde, e sempre me gustou as cousas que decía e sobre todo como as decía. Entonces, xa sabía, pois eso, antes de ler o libro que me ia gustar. Cando estaba lendo o libro, pois estaba entusiasmado, deseando chegar ao final de cada un dos contos, contos brillantes como o propio nombre do título, Que me queres amor, como A lingua das bolboretas, como Un saxo na néboa, un moi especial que o Mr. Iron Maiden, que é un libro dedicado a Arsène Iglesias, ese mítico entrenador do Depor de toda a miña vida, e algún conto máis que están moi interesantes, repito, sobre todo pola forma lírica e romántica que ten de contalos. Pero non só me gustou antes e durante a lectura, sino que, sobre todo, despois da lectura, pois casi que me gustou todavía máis por varias razóns. Primeira, porque cando fun a Ámsterdam poden ver justamente este cuadro que é a portada do libro, que é a Leitera de Vermeer, e é tal cual o describe Manuel Rivas no seu libro, un cuadro brillante, asombroso e espectacular, igual que o libro. E, sobre todo, despois tamén ver a película de José Luis Cuerda, como enlaza esos tres contos de A lingua das bolboretas, Carmiña e Saxo na néboa, na súa película La lengua das mariposas ou A lingua das bolboretas. Entonces, é un libro que, a pesar de ser un libro antigo, é moi recomendable para todos vós, e ademais, que se algún momento vos cansades del, podedes deixar aparcado, porque é un libro de contos, cada conto ten o seu argumento e o seu final. E nada máis.